Que hai nesa botella? Ese é o nome que recibe a campaña da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo, que esta mañá se presentou na Casa da Luz de Pontevedra. Polo tanto, queremos, con esta campaña, facer unha chamada de atención para que todas as persoas, viticultores ou xente que teña viñedo, se poñan en contacto e intentemos poñer en valor o territorio a través desta posta en valor tamén da ISP Ribeira do Morrazo. Segundo o vicepresidente da Asociación de Sumilleres de Galicia, a ISP Ribeiras do Morrazo é unha volta de torca na agricultura galega. Ribeira do Morrazo, como se sitúa neste mapa vitícola galego? Pois para min esquecendo por que non estuvo inserido nunhas DOs ou non, para min nace como a última volta de torca da viticultura galega, a viticultura máis atlántica, con carácter, con identidade, con fundamento, con moita personalidade, que é o que actualmente demanda o mundo do viño: personalidade, autenticidade e carácter. Unha campaña que ten como fin reforzar a ISP e dinamizar o mundo da viticultura. A campaña que hai nesta botella pretende reforzar, polo tanto, socialmente a ISP. E en un doble sentido, con unha doble finalidade. Por unha banda, para dinamizar a viticultura e os viticultores do territorio, e por outra, para posicionar os viños da ISP de cara ao mercado. Unha campaña en unha ISP que ten tamén como obxectivo promover o sector dos produtores do agro en Galicia. Para nós é o que hai que facer, é promocionar o que son as virtudes e as fortalezas que ten cada un dos territorios. E, polo tanto, a través deste tipo de iniciativas, pois fomentar que se xenere o que se loite contra o abandono, que se promovan os sectores productivos do agro galego e que se xenere riqueza para todos os sectores de aquí do propio territorio. Os viños da ISP Ribeiras do Morrazo proceden exclusivamente dos viñedos da zona de produción e elaboración constituída polos terreos aptos para a produción de uva por debaixo dos 300 metros de altitude dos concellos de Bueu, Cangas, Marín, Moaña, Poio, Pontevedra, Redondela e Vilaboa, e deben de estar inscritos no rexistro vitícola. A profesionalización do sector é fundamental para a extensión da marca de calidade, polo que se traballa na información e na formación dos viticultores.